A avoa explicoulle á nena que o tempo era relativo e non absoluto, que o teu tempo non é o meu tempo. Explicoulle tamén que as cousas no mundo teñen todas unha posición e que esa posición no mundo é relativa ao lugar no que te atopas. E iso é o que define o mundo, que todo está situado en relación con outras cousas. Existe unha casa que ve o mundo a través dunha fiestra. Os días e as noites sucédense anunciando así o paso do tempo. Que sucedería se a fiestra se pechase? Deixaríase o tempo de pasar e as cousas de cambiar? A casa volvese escura e vella, chea de pó, destartalada e antiga. Porque as flores de cores só medran esparexidas polos campos que están lonxe, os campos que se ven a través da fiestra. A nena pensa e entón a nena existe. Pensa en globos de cores, como os globos gardan para sí mesmos un aire que é un tempo que non quere fuxir. E deixanse acariñar por un aire de fora que os intenta transportar a un lugar ao que eles se resisten a ir. Podería nena guardar ese aire dentro, moi forte, non irse nunca? Podería a avoa evitar que o aire de fora entrase polas regandixas que percorren o seu corpo? A nena pensa que é o aire de fora o que fai esas regandixas nas cousas, por onde se coa un aire que transporta o tempo de fora e fai que a xente se mergulle nun tempo alleo que non poden deter, que os move nun círculo infinito que xira como unha noria e non se detén. A nena querería guardar ese aire en globos de cores, acariñados polo vento. Como se pode perder algo que non se pode atrapar? Como se pode perder algo que non se pode acumular? Como se pode perder algo que non se pode dosificar? Como entón se pode perder o tempo? Quere dicir iso que desaparece? Que se vai? Que por un instante fomos donos do noso tempo e agora desapropiáronnos del? En que momento te fas dono do teu tempo? Que se me atopa un tempo que foi o teu tempo e agora o perdeches? Convérteme iso en dono do teu tempo? Supoñamos entón que o teu tempo agora é o meu tempo. Podería volver perder o tempo? A avoa lembra cando era nena como a nena. Contoulle cando tiña 4380 días e corría por aquel campo cheo de flores de cores esparexidas e o sol de verán alumaba o todo. A nena pensou entón nas 735.840 horas que tiña a avoa e en como agora non corría nunca. Pensou nos 44.150.400 minutos internos que almacenaba a avoa dentro do seu corpo, dos 6.307.200 minutos que ela almacenara xa. Entón acabaron de cear e a avoa dixo: bueno, pois unha cea menos. A nena estaba pensando xa no próximo almorzo.
A nena andaba nesa orde da que se adoita dicir que é o curso lóxico dos acontecementos. A nena pregúntase que pasaría se o tempo fose para atrás. Se o irreversible fose reversible. Se as enrugas da súa boa se taponasen e os minutos almacenados escapasen polas súas regandixas. Se a noria deixase de moverse cara adiante. Pensou no aire atrapado dentro dos globos de cores. Mirou as enrugas nas súas costas, feitas polas ervas do campo de flores de cores esparexidas. Aguantou a respiración retendo o aire no seu interior. Observou o seu reflexo no reloxo sen agullas. Ansiou poder facer realidade aquel desexo que tanto anhelaba. Simplemente ter tempo para deterse e pensar.